y solamente en ti. O Contraataque, con Pedro Pablo Alonso. Toni López, que tal? Boas noites. Que tal, Pedro? Moi boas noites. Canto facía que non saías de casa, Se boto contas, moito tempo, xa non o lembro, Que casi. eu creo que despois... Bueno, saímos o pasado ano un par de veces, pero bueno, foi non unha saída completa. Como as que faz ti agora non facías hai 20 anos. Igual, máis ou menos igual. Máis ou menos... Foi unha saída así, moi light. A medias, unha saída a medias, pero estamos fora da casa para xogar o Contraataque hoxe. Bueno, eu síntome como na casa, Maravillosas instalacións, Ademais, un sitio extraordinario. Que hace che quedas a vivir aí onde viven os ciclistas? Se me acollen, pois mira, collo un rodillo que hai moitos por aquí, e xa sabes que me gusta moito facer rodillo, pois viviría moi ben aquí, Obxectivo número 1 de Toni López, levarse un rodillo de aquí, aviso. Coa bicicleta, xa postos. Cuidado, imos pouco a pouco. Xa postos. Veña, imos agora a falar do Club Ciclista Padronés, de toda a xente de Padrón e do mundo do ciclismo, pero antes, rápidamente, marcadores e novas da xornada. Repasamos os marcadores, Pedro, comezando pola Liga de Campións. Acaban de finalizar os partidos con presenza española. Bayer Leverkusen 2, Atlético de Madrid 0, Bayern de Múnich 2, Fútbol Club Barcelona 0. Ademais, no baloncesto, España clasificada para as semifinais do Eurobásquet derrotou nun durísimo partido a Finlandia por 100-90, clasificada e xogará o venres fronte a Alemanha, que deu unha das sorpresas, ou relativa sorpresa, ao se desfacer da Grecia de Antetokounmpo, que caeu por 96-102 fronte ao equipo xermano, nunha, digamos, que das primeiras, creo eu, sorpresas, porque Grecia quizás partía como a gran favorita xunto con Eslovenia neste Eurobásquet. Antes de nada, saiban que Ferve Estrella Galicia o 16, 17 e 18 de setembro, cerveza, gastronomía e música únense na Alameda de Pontevedra en Ferve Estrella Galicia. Desfruta dos concertos de Sol López, Bayuca ou Guadi Galego mentre degustas auténticos petiscos de autor en Ferve Beer and Food. Non te perdas as charlas e show cookings da man de chefs como Javi Olleros, Pepe Solla, Pepe Vieira ou Diego Guerrero, e aprende sobre a cultura da cerveza nos talleres de cata, maridases ou mesmo a tirar unha caña co servizo perfecto da Estrella Galicia. Entrada de balde. Isto está que ferve. Máis información en ferveestrellagalicia.es. Terio Carrera, que tal? Boas noites. Hola, moi boas noites. Estás, non sei, vou dicir unha cousa que mellor vou meter nun pequeno brete por onde estamos. Dicía unha entrada, estamos nunha das vilas vertes do ciclismo en Galicia, seguramente con Ponteareas, que é a túa. E Coporriño. Eu creo que hai 3 verces que son Ponteareas, Porriño e Padrón, pon a orde que lle poñas, son lugares onde saíron grandísimos ciclistas. Está en Padrón, entón non pon Ponteareas de primeiro. Ponteareas é de outra categoría. Despois están, pois, outras vilas. Mira, por sorte temos aquí tamén o noso carón, a nosa dereita, o presidente do Club Ciclista Padronés Cortizo, Tanis Vázquez. Hola, Tanis, que tal? Boas noites, benvido ao Contraataque a Radio Galega. Boas noites. Ti que, onde pos? Primeiro Padrón, Porriño, Ponteareas... Home, se por orden alfabético, primeiro Padrón. É a triple P. A ver, Tanis, Club Ciclista Padronés Cortizo. Estábamos vendo datos hoxe cando preparábamos o programa, dende o ano 56. Sí, do 17 de setembro do 56. Hai tempo, Sí, vamos cumplir anos agora dentro dun par de días, non? Cantos son? Porque coas matemáticas son malísimo. 66. 66. 66 anos. Así é. 66 anos de ciclismo e creando escola en Galicia. Desde, bueno, a escola é máis reciente, non? A escola debe ser dos anos 75 ou por aí máis ou menos. Pero creando afección ao ciclismo Sí, tamén. organizando carreiras desde o primeiro ano da fundación do club. Sabes que o culpable de todo é un tío del, que se nos foi aí un par de anos, que tiña un taller, e aí naceu o Club Ciclista Padronés. No, o do taller ainda o temos. Sí. Non en boas condicións, o que Sí. falleceu foi o presidente fundador do club, que tamén era meu tío. Eran os dous. Un levou ao outro, un era o ciclista e o outro o organizador. Pero era un taller, non? Donde se cociñou Sí, todo. donde se cociñou o club ciclista foi no taller de Julio. Ali era o casino ou a Universidade de Verano, tamén lle chamaban,
donde aparecían todos os ciclistas. Cando salía o sol, empezaban a salir os ciclistas e acudían a Padrón, a Xunto de Julio, que había sido ciclista nos seus días, e logo era como un ojeador tamén, porque iba buscando rapaces que os vía por aí que iban a facer un recao para o pai na bicicleta ou que iban a comprar no sei que. Julio víalle maneiras e facía a rosca. E que era aquí, no centro de Padrón? Sí, no centro de Padrón. Onde está o casino agora? No, donde está o Camiño de Santiago, a continuación da iglesia parroquial de Padrón, a continuación, 100 metros máis adiante, polo camiño, aí estaba o taller de Julio. Unha instalación moi parecida a esta. Sí. Agora falaremos da instalación cos ciclistas, que son os que están dentro, pero tamén queremos saber, estamos aquí nun ano moi especial pro Padronés Cortizo, porque estamos case que estreando unhas instalacións. Acabamos de visitalas, Toni. Ti que hace quedas aí, Home, a mí pareceme espectaculares para unha entidade como o Club Ciclista Padronés, para un equipo galego. Pois mira, eu cando estábamos visitando pois o gimnasio, a residencia para os ciclistas, a lavandería e todas as instalacións, a parte desta zona baixa na que estamos, onde están as bicicletas, o taller, bueno, é toda a disposición para o día a día, dá má sensación de estar pois no salto, neste caso, do ciclismo galego ao século XXI, non? É dicir, unha instalación moderna e creo que moi ben adaptada e adecuada aos tempos nos que estamos e preparada para tratar de buscar o mellor rendemento posible do club e dos ciclistas a nivel individual. Tanis, que busca o club con estas instalacións? Bueno, o que buscamos, por un lado, é visibilizar a potencia que ten o ciclismo en Padrón. Que creo que eso lográmoslo. Logo, outra opción, que é sacar ciclistas. Nós queremos ser un puente para os ciclistas hacia o profesionalismo. E vamos a cuidar moi moito a partir de agora o que é a base do club, que son os cadetes e os júnior. Vamos a potenciar esas dúas parcelas para alimentar de ciclistas o equipo grande. E o equipo grande vai a ser pois, como un puente hacia o profesionalismo. A nosa pretensión é que os rapaces queiran vir aquí porque van a estar cuidados durante un tempo e vamos a potenciar para ir hacia arriba. Unhas escolas que seguirán, creo que están no campo de fútbol, non? No Sí, as instalacións antiguas temos ali, bueno, vais a lle dar un pequeno cambio e va a seguir traballando, claro. E aquí os ciclistas teñen todas as facilidades posibles, non? Sí, o que nos pretendemos é pasar dunha época, eu digo de alai, a pasar a unha época como máis científica, donde teñamos un apoio técnico de persoas cualificadas que cuiden dos rapaces, tanto a nutrición, como a educación física, como as tácticas en carreira. É dicir, agora damos un salto non só de imagen, sino tamén de calidad de cara sempre a cuidar os rapaces. Leía un artículo, creo que era na Voz de Galicia, que dicían unha sede pro tour pro ciclismo afeccionado galego. Bueno, os periodistas sodes así, venga titulares, pero bueno. No, pero é a realidade, Tanis. Si vas polo mundo e ves os equipos do Ciclotour, igual hai 8 ou 9, como máximo, que teñan unha sede superior en espacio e en condicións e en material a esta. Sí, en espacio hai... E non hai ningún equipo continental que teña a fortuna que teñen os corredores do Cortizo. Non. Nos tendremos menos metros, pero os metros que temos están ben utilizados e son de calidad. Agora, o que falta é que lle saquemos o rendimento adecuado e neso estamos. Tanis, estamos nunha semana moi especial porque se disfruta a Volta Ciclista Galicia, 20 edición desta Volta Ciclista Galicia afeccionados, somente fallouse en 2002, se non teño malas contas, cuando a COVID, non? Pero sempre 20 edicións. Podemos dicir que coa clásica de Pascua, seguramente para o Cortizo, son as probas máis importantes deste calendario ou non? Sí, non cabe duda que sí. O calendario que nos facemos, que é por todo o Estado, facemos a Copa de España, pero a carreira de Pascua pois é algo moi especial para todos nós. E logo, agora, a outra carreira que facemos potente, que é a de Copa de España, pois o mismo, non? Corrémolas na casa. Este ano tuvemos a suerte de ter un ciclista dunha capacidade tremenda e dun equipo que o arroupou e dou-nos 2 éxitos. Ti foches testigo de
Que se viña a meta foron abaixo. no prazo de 15 días, No. ademais, e o día da Copa de España pois foi un día que os que xa temos unha idade nos lembraba os tempos de Suso Blanco gañando en Padrón como amateur de xa España. prácticamente profesional e todo o Padrón e toda a contorna de Padrón na rúa animando, non? Foi un día moi emocionante o da Copa, a proba da Copa de España. Por certo, falaba agora Terio de Suso Blanco Villar, un home importantísimo en Padrón no ciclismo e tamén no Cortizo. Xa non está no Cortizo Suso, unha baixa que se produciu nos últimos días. Que valoración damos dende o club a presenza de Suso no club? Hombre, a ver, Suso, se falamos de ciclismo en Galicia, temos que falar de Suso. Sen dúbida. E se falamos de ciclismo en Padrón, pois moito máis. Suso é unha peza moi importante dentro do Club Ciclista Padronés, tanto como ciclista, de ciclista xoven, novel, cando se foi formando tamén, e logo todo o pueblo seguimos, e o Club Ciclista en primeira fila, toda a súa vida profesional, que foi grande, é moi grande, porque foi un dos ciclistas que máis triunfos ten no campo profesional. Anda nos 60 triunfos. Eso non é dado para calquera, non? Entón non podemos obviar, en principio, a figura de Suso como ciclista. Despois ten outra parte, que é os 10 anos, ou casi 10 anos, que estuvo con nós como director. Entón, parte desto que está aquí, pois tamén é parte do traballo de Suso. De outras persoas tamén, pero de Suso tamén. Suso levou o equipo desde un sitio modesto hasta onde estamos ahora mismo. Ahora mismo somos o club que está primeiro no ranking nacional e con unha diferencia bien. E gañou 2 voltas a Galicia. Suso. Con Pedro Gregori e con Aitor González. Sí. Afeccionadas ou profesionais? Como profesional Como correndo, profesional, gañou unha, sí. e como director gañou 2 veces co Cortizo. Así é. Volta a Galicia, que chega agora con máximas aspiracións pro Cortizo? Bueno, vamos a pelear. Temos unha baixa moi importante. 2. O campeón de España, Íñigo González, e Eri Fagúndez. Sae oficial que son baixa? Sí, a noticia que temos hoxe é que non poden participar na volta a Galicia ningún deles. Bueno, son as baixas... Un tema de regulamento, estaban no Cortizo, correron a Volta a Portugal con un equipo profesional e por regulamento, que me parece unha enorme estupidez, non poden volver o equipo de orixe que o Cortizo, pero, por exemplo, podrían correr co Froiz, co Rías Baixas, co Llense, con calquer equipo. E non só eso. Estes son os reglamentos os que eu lle teño tanto cariño. Están aplicando un artículo para algo que non foi feito para eso. Eso foi feito para aquela época onde había unhas ascensións continuas de uns equipos a outros e onde había equipos que salían con 10 en vez de salir con 7, porque tiñan 2 colocados en outro equipo e cousas destas. Entón, están nos aplicando unha regla que non foi feita para isto. E non só eso, sino que si calquera destes 2 ciclistas tuveran a licencia de origen en calquer país fora de España, podrían correr nas mesmas circunstancias. Pero o tema por que estamos así? Pois porque estes 2 rapaces deixámolos ir a Portugal a correr como estellares e resulta que pasou, que os inscribiron como profesionales, sin haber firmado absolutamente nada. Non se entende que un rapaz poida ter licencia profesional sin un contrato. Non pode ser. É previo o contrato á licencia. E, sin embargo, isto ocorreu. E, bueno, pois a Federación non quere velo, pois non sei a que teñen medo. Non é un problema burocrático, seguramente froito, digo, dunha mala praxis de regulamento, que seguramente a estrutura de Cortizo pois non ten culpa nin a túo de mala fe. Ninguna. E prívanos de disputar unha carreira en mellores condicións. Ahora, vamos a salir a peleala co que temos. É seguro que vamos a dar xogo, seguro. Porque, como sempre dicimos, pro Cortizo a Volta a Galicia, como dicíamos antes, é algo tremendamente importante. Pois, Tanis, imos seguir xogando contraataque, imos agora a falar cos corredores. Imos falar cos corredores que, obviamente, son parte moi importante deste proxecto. Acompáñanos aquí, creo que está todo o equipo ciclista. Mira, acabo de ver que acaba de entrar por aquí Ezequiel Mosquera. Estaba esperando eu unha pregunta a Tanis Vázquez para que tamén pudiera responder Ezequiel. Non sei se podemos pasarlle un micrófono a Ezequiel. Saudamos agora a Ezequiel e a ver se pode falar con nós tamén Ezequiel.
Xa sabedes que Ezequiel é o promotor do Gran Camiño, non? Esa prova ciclista. Non sabía Non nada. sabías? Non Non sabía sabías? nada. Non Hola, sabía. Ezequiel, que tal? Boas noites. Hola, boas noites a todos. Hai Gran Camiño ano que ven, non? Home, espero que sí. Sí, non? Ainda non podemos anunciarlo oficialmente ou que? Non, pero bueno, estamos trabajando en ello. O que molaría que houvese un equipo galego no Gran Camiño, Pois molaría moito. Eh? A verdade é que Canto algo- pagaría Ezequiel Mosquera, non o digas? Home, non sei pagar, tampouco imos moi sobrados, pero quero dicir, sería Non lle iba a gratificante. cobrar. Sería gratificante, non, poder contar con un equipo galego profesional. E bueno, se o Gran Camiño pudera facer un pouco de forza en ese sentido, pois como organizadores sentiríamos enormemente gratificados con eso. Tanix, vouche contar unha cousa. Cando estábamos cubrindo o Gran Camiño do 2022, en febreiro, había un ruse que falaba do Cortizo. De que o Cortizo ia dar os saltos profesionais, de que o Cortizo era proxecto en galego que podería chegar nalgún momento a ese ciclismo. Non sei se na vosa cabeza está pasar o profesional. Se pensades que é algo que un soño, unha utopía, De momento non está nos objetivos do noso club dar o salto a profesional. Unha utopía. Que tens que che diga? O que nós temos entre mans é consolidar o que hai, o ano que ven estar peleando o ranking e a Copa de España, e logo daremos pasos hacia adiante. Pero os paxariños, os contados, Eu creo que iso é máis fruto das ganas que hai en Galicia a ter un equipo profesional. Entonces buscan e dicen cal é ahora mismo o club máis potente ou máis que máis imagen dá. Pois é o Padrones en este momento. Pois bueno, pois estes son os indicados. Bueno, pero poñedelo fácil, para que eses comentarios. Logo, Que claro. entramos aquí e dices, Claro. aquí se está fabricando algo grande, non? Algo que non Claro, é é que o lóxico, o normal. O tema é que o Padronés pois tamén ten un apellido. Entonces aquí o peso do apellido é moi gordo, é moi grande. Entonces a xente, pois, e que as ganas que hai de que salga un equipo, pois, póñenos na lista. Pero nós, ao noso, non perder o objetivo... Piano. Sí, o noso objetivo en este momento é facer de puente dos chavales hacia os profesionales. Bueno. Ese é o noso objetivo inmediato e no que estamos traballando. como comentabas antes, así somos os jornalistas, queremos titulares, non é unha utopía, como dicía Terio. Non, hombre, unha utopía non. Eu tamén quero un equipo profesional. Tamén. Eu creo que todos, non? Necesitámolo, pero... En 4 anos a institución cumpre 70 anos. Apunta iso. Bueno, oye, pois quedámonos ca... 70 aniversario. Quedámonos ca fecha. 70 aniversario comeza... Ahora que Pero- comezou a era Alcaraz, comeza a era Cortizo. Non, hai que ser comedido nas cousas. Nos estamos no que estamos e o resto, si ben, pero non é o noso objetivo inmediato. Sabemos que non vades a colocar o carro diante dos bois. Non. Seguro. Non, seguro que non. Logo falamos máis polo miúdo con Ezequiel, e falaremos unha pequena tertuliña de ciclismo con ex-ciclistas profesionais vinculados moito con Padrón, pero creo que a primeira licencia que tivo Ezequiel Mosquera foi co Padronés. Sí. En que ano sería, máis ou menos? Ezequiel non se lembra, seguro. Sí. 94. Pois sí, se lembra, 94. Eu acórdome moi ben. Sí, como foi a cousa? Sí. Que foi o Padronés a por Ezequiel ou chegou por aquí Ezequiel? Non, Ezequiel chegoume moi humilde, dicíndome que quería ser ciclista. Eu dixenlle, bueno, e cantos anos tes? Teño 18. E onde correches? Non correi en ningún lado. Entonces eu quedeime así, pero fíjate, acordeime de meu tío Julio, o do taller, que decía, hai que darlle unha oportunidade a todo o mundo. E os ciclistas o que queren é oportunidade. Dixe, bueno, pois mira, un mailló e un culote, que era o que había en aquel momento, porque éramos moi modestos. Pois, e aí o temos. As alegrías que nos dou. É como nos fixo sufrir aquel día da bola do mundo, Ezequiel, como era o mallot que tiveches do Padronés? Porque estaba vendo antes aí, na habitación das bicicletas, como evolucionou o mallot do Padronés. O maior era terrible. Sería de felpa, non? Ainda. Casi. Era, ata creo que despois
houbera ata medio, bueno, que era tan rechamante que non se vía a publicidade, non? Que tuviéramos que cambialo ou algo así fora a historia, pero bueno, Sí, sí, sí. pegaba na vista que era importante. Vou dicir que o actual, o verde azul, seguramente o máis bonito dos últimos anos, eh? Sí, eu, a verdade que visto este último ano gañaron moito, gañou, se tiña boa imaxe o clube, este ano gañou moito en imaxe, que ao final o ciclismo é o que é, imaxe, vendemos imaxe, neste caso o clube vende unha marca moi importante, eu penso que a marca pode se sentir contenta da imaxe que dá o clube, non? Mira, coméntame por aquí que tiñas 18 anos cando sacaches a licencia, Ezequiel, e tamén pouco despois tiveches un accidente con Tanis. Sí, na iglesia de Cacheira. Ah, sí. Sí, Co sí. seu flamante A4, recién estrenado, e iba o meu Forsierra de carburación. Pensei que fora en bicicleta, que se dicía, non pode ser que coa bicicleta. Culpa miña, ademais, 18 anos, carné recién sacado. Sí, sí. Pero foi antes de querer ser ciclista ou despois? No, despois. Despois, sí, sí. Sí, sí. Pois nada, Tanis, que moitas grazas por abrirnos as portas da vosa casa, a Radio Galega e o Contraataque, que estamos moi contentos de estar aquí, que esperamos que este sexa un ano de éxitos para o Padronés Cortizo. Este e os seguintes. Non sei se dentro de 4 anos, dentro de 3, dentro de 2, todos soñamos tamén con ese equipo ciclista profesional galego. Non llevo poner nome e apelido, pero un equipo ciclista profesional galego, e creo que aquí temos mimbres, non, Terio? Non é por meter presión, non é por meter presión. Eu creo que o que se necesita é precisamente que a base teña un espello onde mirarse, que podan medrar con ilusión, que se hayan motivados, que primeiro haberá que facer tamén unha recomposición do que son as escolas, de que aparezca máis nenos a correr en bicicleta e que recuperemos a esencia do ciclismo de estrada e como en todos os deportes, pois ten que haber sempre a última parte, non? Da parte de arriba da pirámide. O que temos en Galicia, que, por exemplo, na Volta a España botan de menos, é a afición, non? Cando ven a Galicia unha carreira como Gran Camiño, como a Volta a España, notase que aquí pois, hai fame de ciclismo, que as comunidades están cheas e é algo que se necesita. Pero tamén é lóxico que se faga con cautela e con moita prudencia. Unha curiosidade para rematar, Tanis. Estamos nun momento de boom da bicicleta, non? Que un boom social, podemos dicir, incluso tamén deportivo, non? Moita máis xente sae a facer kilómetros e a facer as súas rutas en bicicleta. Como responde a canteira? Estamos nun momento tamén que os rapaces queren facer bicicleta ou tamén estamos co medo dos pais e o ciclismo e a estrada? Hombre, o tráfico é un xuez fastidiado para os pais, Hai un medo. O asunto pasará pois por ter uns circuitos onde iniciar os rapaces. E que vayamos creando esa confianza nos rapaces e que a familia poida perder os medos. Entón, o que fará falta é uns circuitos, non uns velódromos, pero sí unhas pistas onde se poida ir a circular con tranquilidade. E aí, a partir de aí, pois iremos a máis. Ora, sí que hai un boom de ciclismo. Sí. En as ciudades é un caso. Logo preguntamos de Oliveira, que está por aí tamén, que Oliveira, sabemos que o é ciclista padronés, que ten unha tenda. Foi o que me levou a Ezequiel, con moita habilidade. O ano seguinte, bomba. A ver, está por aí o noso amigo Oliveira. Hola, Oli, que tal? Boas noites. Hola, boas noites. Roubaches de Ezequiel. No, bueno, Ezequiel empezou a vir pola tenda, non? E claro, é un chaval que eu miraba todos os días, entrenaba en noite, traballaba no serradero do pai. Entonces, claro, eu daquela era director do Club Ciclista Coruñas Leima, non? E claro, eu falei co presidente do club, dixe, joder, hai un rapaz aí en Cacheiras que é valiente, entrena de noite, é un chaval que vai a ser ciclista. E, bueno, daquela o presidente do Club Ciclista Coruñas era Raúl, e me dixo, joder, Oli, as que tenemos el cupo lleno e non podemos coger a máis gente. Entonces foi cando eu lle dixen a Ezequiel, oye, fala co Club Ciclista Padronés, e foi cando veu a falar con Tanis, e foi donde empezou a correr. Mira, un de Padrón, ademais, non? Oli, ti és de Padrón, non? Home, son nativo daqui, de Padrón. Padrón, Carcacía... Bueno, nacín na Retén. Na Retén, mira. Aquí a 1,5 km de aquí. Aí non chego eu, E agora levo 25 anos vivindo aquí en Padrón.
Ah, porque vives en Padrón. Eu pensei que vivías en Santiago. No, vivo en Padrón. Ah, vives... Teño un negocio en Santiago, pero vivo en Padrón. Vou e veño todos os días. Vivir non vive, traballa. Traballa. Falábamos do boom da bicicleta. Ti sí que o notas na tenda, non? Sí, a verdade que sí. É unha cousa... O boom da bicicleta en Bicicletas Oliveira notase na xente que vai por ali que non fixo deporte na súa vida e con 40 e pico anos o primeiro deporte que fan é a bicicleta. A verdade que E iso sí. que aplaudilo. Sí, a verdade que sí. Ahora mismo levamos 4 ou 5 anos para acá que cada vez a xente utiliza máis a bici, incluso xa para desplazarse ao traballo en bici, non? Sobre todo ahora mismo que está tirando moito do carro é a bicicleta eléctrica. Esa non me viña mal a min, A eléctrica non me viña mal. Funciona ben, non? A verdade que sí, non? Se digo que a bici eléctrica pode salir con quen che dé a gana, con xente que teña pouco nivel e con xente que teña moito nivel e con profesionales, se fai falta. Pois haberá que pensar, Terio nunca colleu unha bicicleta, porque sabes que Terio fala moitísimo de ciclismo, pero ti... No, collino un par de veces, pero unha vez me baixou a moral Ezequiel que me dixo de coche a bicicleta, pareces unha bella en riba da bicicleta e sentime moi tocado no orgullo. Pois, Tanis, que foi un placer que estiveras hoxe con nós xogando Contraataque. Moitas grazas. E imos agora a coñecer un pouquiño que nos conten os ciclistas como é ser un ciclista do Padrones Cortizo. Moitas grazas, Tanis. Pois, moitas gracias a vos. Toni, por certo, lembremos que temos un streaming aberto para poder seguir o programa tamén en streaming, non solamente por radio. Que está colgado na nosa conta de Twitter, o enlace a YouTube para que podan ver no conta de Twitter do Cortizo, pois a nosa emisión en directo aquí dende a sede do Club Ciclista Padrones Cortizo. Pois veña, imos falar cos corredores do Club Ciclista Padronés. Está por aí o director, que é Marcos Serrano, o director deportivo, que ao mellor vais a cabrear con nós porque non sei se son horas, 11:30. Bueno, un día. Hola Marcos, que tal? Boas noites. Hola, boas noites. 11:30, estes rapaces os sobes, a maioría deles teñen que correr, non? Sí, a mitad do equipo vai ter que correr na Volta a Galicia. E o adestramento a esta hora, o adestramento invisible que chaman, podemos, non? 10 minutiños. Tibes que se queran levantar. Están contentos. Están contentos. Pois veña, imos ir falando cos nosos corredores do Cortizo. Mira, imos comezar por un que de aquí, de moi preto. Bueno, teño dúbidas, porque busquei datos e din que ou de Cesures ou de Padrón. É ese límite, ese kilómetro. Pasas de ser de Pontevedra ou da Coruña, é o límite. Ele Iván Saborido. Hola, Iván, que tal? Boas noites. Hola, boas. Cesures ou Padrón? Bueno, ambas. Ambas. Mira, a miña moza pasa yo mesmo. É de Cesures, pero tamén é de Padrón. Di. Sí. Sí? Bueno, convivir máis ou menos... Donde máis vivo é en Padrón, pero Cesures, para dormir prácticamente. E ti és do Padronés tamén, non? Sí. Cantos anos levas xa no equipo? Con este 3, pouco, porque empecé xa tarde. Bueno, és moi novo. Cantos anos tes? Ahora 20. Bueno, con 17 empezaches a bicicleta ou no equipo ciclista? Empecé en todo, no equipo e na bicicleta. Fuches como Ezequiel, chegaches por aquí e cheches, eu quero ser ciclista. Sí, empecé co ciclocross gracias ao meu pai e despois dixen, bueno, vamos a probar en carretera e preguntei. En 22 empezou con 16. Sí, pero bueno. E era futbolista. Van der Poel, non? E Benepol. É Benepol, Benepol. Se acaba de gañar unha Volta a España. Pero ese é outro mundo xa. Iván, que significa para un rapaz de aquí da Bisbarra ser ciclista ao Padronés? Pois, eu, cando quería ser ciclista, os primeiros que vía eran ao Padronés, non? Era o que máis cerca e, ademais, era un equipo así que se vía moi ben nos vídeos que fai Alfonso e todo. Alfonso Blanco ten culpa, non? De que a xente queira ser ciclista. Fai vos vídeos, Alfonso, a ver se logo pode achegarse, que está aí con compromiso, e a ver se pode achegar, porque é tremendo, tremendo o que fai, o traballo que fai Alfonso Blanco, esa conta de YouTube, un youtuber, que se podemos dicir que é, como agora que se din... Cortizo News. Cortizo News. Tío, obviamente, non vives nas instalacións, non? No. Pero ves moito por aquí, non? Sí, para convivir con eles, que ademais son moi boa xente, pois, para acostumbrarme a estar con eles xa. Que ambiente se vive aquí nestas instalacións? Como definirías? Como unha familia, o sea, subes e eu estou como na miña casa cando subo. Sobre todo para xente de fora, non? Porque hai moito ciclista de fora neste Cortizo. Sí, bastantes. Eu diría que casi todos os que están aquí. Están acostumados a días como de hoxe? No, ahora vanse acostumbrando un pouco máis á fama. No, pero non a fama, digo pola choiva. A choiva, bueno.
Algún no, pero ahora xa non lle queda outra. xa. Veña, imos ir preguntando a algún dos ciclistas do Padronés Cortizo, que non son de aquí. Están con nos na mesa agora John Jiménez e Eric Fagúndez. Hola, John. Hola, Eric. ¿Qué tal? Boas noites. Hola, hola, un saludo a todas las personas que nos están escuchando y nos están viendo. Avisaría de esa familia, ¿no? Para que pincharan Claro. o link. Claro, claro, ya lo compartimos. A ver, ¿qué? ¿Gusta vos a choiva ou non? ¿Perdón? La lluvia, ¿os gusta o no? Sí, ¿Sí? sí, sí, sí. ¿En serio? ¿En serio? La verdad que no acompaña mucho. Bueno, o que chegou nos últimos 7 meses o equipo, que haberá algún non sabe o que é a chuvia. Sí, es verdad. Tampoco chove tanto ahora. John, ¿ti de dónde es? ¿De dónde eres? Yo soy de Costa Rica. Hombre, parecido aquí, ¿no? Un clima muy diferente, la verdad. Sí. No, bueno, en este verano estuvo mal Galicia. Sí, el verano estuvo bastante caluroso, ¿verdad? No estaba acostumbrado a eso. Y bueno, recién llegamos acá a España. Nos topamos con el frío tremendo que no estábamos tampoco acostumbrados. Pero lo que pasa es que en Costa Rica es un clima templado. Por la mañana es bastante húmedo, pero con calor. Y por las tardes es mucha lluvia. E tamén chove moito. Sí, por las tardes. Pero con calor. Bueno, parecido ao día de hoy que leamos os aquí en Galicia. John, ¿cuánto tiempo levas aquí? Ahorita mismo llevo 8 meses ya a estar por acá. ¿Qué balance? ¿Qué balance fas? Un balance bastante positivo a pesar de varias tragedias que tuve durante el camino. Mi primera carrera me quiebro una clavícula, entonces ya eso me desequilibra el proceso que traía, la preparación y todo, pero siempre con la mente positiva, buena actitud sobre todo y a luchar por el sueño que vine acá, ¿no? O teu soño calé ser profesional, imagino. Por supuesto, sin duda alguna. ¿Por qué eliges o Cortizo para ser o trampolín? Yo elegí Cortizo porque, bueno, con base a mis resultados en América, mi manager, por decirlo así, la persona que me estaba representando aquí, desde allá, de Costa Rica, se llama Carlos Canales y él contactó con Suso Blanco y me dijo que tenía un equipo para mí, para la temporada 2022 y que le pusiera ganas, que me estaban esperando con los brazos abiertos y así fue. Costarriqueño, si no me equivoco, ¿eh? André Amador. André Amador. ¿Y o teu ídolo, podemos decir? ¿Perdón? ¿O teu ídolo? Mi ídolo soy yo mismo, pero... ¡Anda! O teu... Un referente, imagino, ¿no? No, claro que sí tengo mis referentes. Mi referente máximo es Peter Sagan, sin duda alguna. Hombre. Sí, por la actitud que él tiene, que es extrovertido y también que es uno de los mejores sprinters del mundo. Creo que hace poco ganaste una carrera, ¿no? ¿Ya tienes una victoria? Sí, así es. Gracias a Dios tuve un triunfo y en Cáceres fue. Y la verdad eso fue bastante satisfactorio porque le da un plus más a mi carrera deportiva y aparte de eso es una base buena para sentir lo que es la victoria en suelo europeo y sobre todo en esta categoría, ¿verdad? Que es tan difícil y claro que me supo a gloria, pero es un aperitivo, lo sé, y tengo que esforzarme el doble para conseguir aún más victorias y obviamente darle la imagen a Cortizo, ¿verdad? Decías que tu ídolo era Peter Sagan. Sí. O tu estilo de corredor también, eres un Sí. corredor rápido. Bueno, Sagan antes eran grupos más amplios, ahora seguramente grupos más reducidos, pero punta de velocidad que puede superar cotas. Sí, tengo la habilidad de ser veloz, pero me cuesta un poco las montañas, pero bueno, aquí estoy junto a mi preparador físico, José Ábalo, que está por aquí, y agradecerle a él que me pone a sufrir para poder cruzar esas montañas. Es de Costa Rica, pero parece argentino, ¿eh? Sí, falando, ¿no? Falando, No. sí, falando. La verdad que muy bien. A ver, imos saudar a outros corredores que está aquí con nós, que tamén é dos estranxeiros que ten este Padronés Cortizo. Ademais, creo que é o que temos aquí detrás, se non me equivoco, ¿no? Eu creo que sí.
Es Eric Fagúndez? Sí, ¿no? Hola, Eric, ¿qué tal? Buenas noches. Hola, buenas noches. Cuando llegaste por aquí y viste esa foto, ¿qué? Aluciné. Me quedé mirando y dije, este soy yo de verdad. ¿Qué te parece? No, es una locura. Una locura, bueno, lo que ustedes comentaban hace un rato, empezando por lo que se ha visto de las instalaciones, y más que nada por todo esto que se ha montado ahora. Además, Eric, o ciclista, un dos ciclistas dos que falábamos antes con Tanis, que en principio non vas poder correr esta Volta a Galicia. Como levas personalmente? Foi un pau duro para ti? Sí, sin duda. Vengo, bueno, desde el año pasado que tuve la suerte de venir al equipo, con mente en Galicia, que fue una de las carreras que más me gustó cuando corrí. Sabía que para el equipo iba a ser muy importante. Y bueno, ahora perderla te deja un sabor de boca muy amargo, pero nada, a pensar que los compañeros también nos van a representar y van a dejar todo para dejar bien representado al equipo. Falábamos antes con Tanis que os objetivos importantes son todos, ¿no? Pro padronés, pero obviamente Clásica de Pascua e Volta a Galicia, pois citas sinaladas no calendario. Bueno, Clásica de Pascua non hai queixa, non? Sí, bueno, en casa siempre es motivador correr y sin duda que objetivos personales y para el equipo ellos fueron uno de los principales, pero al final salió todo bien, que hemos tenido una temporada bastante positiva, que el equipo ha podido salir adelante, conseguir estos triunfos y bueno, me alegra mucho de haberle regalado esa satisfacción al Cortizo. Creo que o vídeo que estamos vendo aí, a da vitoria da Clásica de Pascua, a vitoria de Eric Fagúndez. Dicías, Sí, Terio? a Clásica de Pascua foi antes que a proba da Copa de España. Na Clásica de Pascua seguramente pois non había un nivel moi óptimo. El gañou con autoridade, pero que aos 15 días cos mellores da Copa de España, con corredores sub-23, cos grandes equipos amateurs de España, pegou unha exhibición con ataque a 10 kilómetros e un rapaz que leva 9 vitorias, que gañou a Volta a Zamora, que gañou en etapas en varias voltas e que de estar na Volta a Galicia pois sería un dos tres grandes favoritos, imagino. Que tal foi a experiencia en Portugal? Porque agora a mellor pensas que foi unha experiencia negativa, pero que tal, como viviches? Ali na grandísima, correse moi rápido, Sí, se conoció el nivel que tanto se hablaba de Portugal. Lo probamos un poco, 2 carreras previas con el equipo, y bueno, esto fue la sorpresa, un nivel que la verdad escapaba de mis posibilidades en su momento. Conocí una forma de correr muy diferente a la que habituamos aquí y a lo que realmente tenía como expectativas. Me llegó una sorpresa muy grande. Se disfrutó en su momento, al final, para un ciclista sufrir sobre la bicicleta, al final termina siendo satisfactorio a lo último. Sí, es raro eso, Pero es muy raro, hasta uno mismo se lo pregunta. Pero bueno, luego todo esto que nos está dejando a lo último, si es por balances, está siendo un poco negativo, pero es una experiencia que al final me la llevo. Dicía John que para él Peter Sagan, para Eric, que é o seu referente, o seu ídolo. Bueno, va cambiando. Desde un principio creo que mis referentes y mis ídolos siempre fueron mis padres, mi abuelo y mi padre, que bueno, fue la referencia desde pequeño que tuve del ciclismo. ¿Fueron ciclistas también? Fueron ciclistas los dos. Empecé prácticamente con ellos, entrenando, compitiendo. Compartí fuera de la bicicleta cuando era más pequeño muchos momentos y bueno, en un futuro admiraba lo que ellos hacían realmente y más cuando estuve sobre la bicicleta y fueron mis inspiraciones para darle comienzo y bueno, hasta ahora. Aquí nas instalacións do Cortizo estades moi ben, pero imagino que se botará de menos a casa, ¿no? A familia, Uruguay. Sí, que se bota de menos. Esas cosas al final son parte de uno, las llevamos desde toda la vida. Terminan siendo necesarias en algún momento, pero bueno, aquí los objetivos son grandes, sabemos que no solo estamos pedaleando, sino que jugando nuestro futuro y a veces
es un poco más fácil pensar, centrarse en que tenemos que ser ciclistas y bueno, dejar, sabemos que la familia nos apoya desde lejos y con eso para nosotros es suficiente y sobrellevar todo este tiempo que hemos tenido aquí. Pues mira, creo que íbamos a ir cara a Uruguay. Hola Karina, ¿qué tal? Buenas noches. Buenas noches. Hola, buenas noches. ¿Quién es Karina? Eric, ¿quién es Karina? Es mi madre. ¿Es tu madre? Pues mira, está aquí con nosotros ahora jugando contraataque también. Hola, hijo. Hola, mamá. ¿Cómo estás, amor? Bien, bien, bien. Sorprendido. Estoy escuchando todo lo que decís. Karina, aquí está ben cuidado, aquí come ben, non te preocupes porque comer come ben. Anda moito en bici, pero vai con cuidado. Non lle vai pasar nada. Como le va desde Uruguay? ¿Cómo lo lleváis desde Uruguay, sí, Karina? Veo que lo cuidan mucho. ¿Qué decías, Karina? Hola. Hola. Decía que cómo lo Que lleváis. veo que lo cuidan muy bien. Él está muy feliz ahí. Tenéis que venir también vosotros a visitarlo aquí. Sí. ¿Qué tal estáis en Uruguay de meteorología? ¿Hace buen tiempo o hace mal tiempo? No, está lindo, está lindo. Está frío, pero está lindo. Eric, ¿de dónde eres? ¿De Uruguay? De Vergara. Vergara. Departamento 33. ¿Es una ciudad muy grande, muy pequeña? ¿Cómo es? Es muy pequeña. 4.000 habitantes. Es un pueblo pequeño. ¿Menos que Padrón? Sí, menos. Menos que Padrón. ¿Y lo echas de menos? Pues sí, más que nada por la familia, ¿no? Luego aquí en Padrón, lo que es referente al ciclismo, sí que es verdad que en su momento se echó de menos aquí, mientras estuve allí, pero no, lo que más ata allí es, bueno, la familia. Ser ciclista en Uruguay es muy difícil, imagino, ¿no? Porque no hay grandes referentes. Sí, es un ciclismo que es difícil poder llegar hasta aquí. Recién ahora se está abriendo un poco más, bueno, creo que en Latinoamérica en general, supongo, pero en esos países pequeños donde el ciclismo no tiene tanta fuerza, sí que es difícil poder llegar hasta aquí para empezar a demostrar. Y bueno, también la topografía de mi país está muy lejos a lo que es esto. Vivimos prácticamente en zonas muy llanas, no hay subidas y bueno, cuesta adaptarse luego de eso a lo que es España, pero bueno, el deporte, el ciclismo, aunque no tenga tanta fuerza, se sigue viviendo como uno de los deportes principales. Falaba Asterio de un nombre que Mauricio Moreira, que acaba de ganar la Vuelta a Portugal. Sí, bueno. Es tan plano el país que solo salen futbolistas. Tal cual. Sorprendentemente, sí, bueno, Mauricio ha tenido una muy buena performance aquí en España, ha logrado mucho, ha estado en equipos profesionales, ha tenido muy buenos resultados y bueno, este año ha sido increíble. Karina, ¿quieres que cuidemos de forma especial a tu hijo de alguna forma? ¿Algún consejo que nos des o simplemente que se deje llevar él? Sí, él sabe, porque se lo digo cada vez que puedo hablar con él, que cumpla sus sueños, que se quede ahí, que lo dé todo para llegar a donde él quiere llegar. Agradecer mucho a Cortito por darle la oportunidad de tratarlo como lo tratan. Y bueno, que llegue, que pedalee y llegue a lo más alto. Y yo sé que él puede, porque él lo ha demostrado muchas veces, por la entrega que tiene, por todas las ganas que le pone a lo que él hace. Y bueno, él sabe que yo lo admiro mucho, porque muy pocos salen de su zona de confort para llegar hasta donde él ha llegado, y que sé que todavía va a llegar mucho más lejos. Pues a ver si... Acá yo tengo al hermano Wainer, está acá al lado mío, que lo quiere saludar también. Venga, pues que lo salude el hermano. ¿Cuántos hermanos sois, Eric? ¿4? A ver,
¿Y cuál es el que nos dijo que nos pasaba? El que me sigue. Ah, el pequeño. No, el que me sigue tiene 2 años y medio menos. 2 años y medio menos. ¿Y anda en bici también? Le ha costado, pero también pinto ser un buen ciclista y hoy en día está intentando retomar ese camino. Te está escuchando, Eric. Hola. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo andan? ¿Todo bien? ¿Qué haces, enano? ¿Todo bien? Che, te quiero felicitar por todo lo que has hecho. Muchas gracias. Muchas gracias. ¿Cómo se llamaba? Weiner. Weiner, muchas gracias. Un abrazo. Aquí, Bien. aquí cuidamos a Eric, ¿de acuerdo? Muy bien. Venga, vamos a cortar ya la comunicación con Uruguay. Gracias a la familia de Eric Fagúndez. Eric, todo el mundo te dice que pedalees, ¿sí? Me imagino que Marcos, todos tus compañeros, falas con Uruguay, que pedalee. Hay más cosas también, ¿eh? Sí, la verdad, pero bueno, para eso estamos aquí. Eric, antes de venir a Galicia, ¿qué conocías de Galicia? La cerveza. Non está mal. No es porque beba É un bo mucho. comezo. Verdad que sí. Pois, Eric, John, moitas grazas por estar con nós. Unha forte aperta e a pedalear, que é o que vos pide toda a xente. Moitas grazas, Eric, John. Muchas gracias a ustedes. E mira, Terio, Sí. para completar a nómina de ciclistas, primeiro, imos ir con que pon o guión. E o guión pon que temos que saudar a un que ten apelido ilustre. Moi ilustre. Jason Rojano. Hola, Jason, que tal? Boas noites. Aí, a ver que non vai ese micrófono. Hola, Hola, que tal, Bueno. Jason? ¿Cómo estás? muy bien. Con ese apelido tiñas que ser ciclista, non? Sí, obvio. Ganador de etapa en el Giro. Podium. O teu pai Sí, foi sí. podium, o teu pai foi podium nun Giro de Italia, se non me equivoco, non? Sí, sí, señor, correcto. Estoy buscando aquí o mesmo sono, poder ser ciclista. Sí, por supuesto. É a tua ilusión poder chegar ao ciclismo profesional tamén? Pues en eso estoy acá y para eso quise estar aquí siempre desde niño. Y nada, intentarlo estos años de formación y agradecerle a Cortizo que me dio la oportunidad de estar acá. Tamén eres escalador? Sí, no puedo ser sprinter por el momento, me falta mucho que trabajar. Pero estás por decidir o qué? No. Voy para subidas. Creo que teu pai correu na estrutura de Gianni Savio, non? No que hoxe é o Drone Hopper, sí. Que foi Oh, Sel Italia. Androni, sí. Correcto, Sí, Sel Androni. Italia y la última vez que estuvo fue en el 2011 con Androni Giocato. Que tal a vida aquí en Padrón? Facilita moitas cousas estas instalacións, non? Muchísimo, creo que nunca había visto algo así, jamás. Y además que nunca había estado en un equipo así con esta estructura tan enorme, con un gran director, con un gran preparador mecánico, todo es como el sueño, digamos. Estar nada más pisar la amateur para mí fue todo grandioso. E que tal é a convivencia aí arriba? Peleamos poco, reímos mucho Sí. y también pues pasamos nuestros momentos duros, pero todos juntos al final. E pedaleades moito? Sí. Sí, canto de moito. A ver, ose canto pedaleaches? Bueno, en carrera pues muchos kilómetros, 160, 140. Pero, ose, Vaya, hoy. Hoy apenas 2 horas. Ah, ose pouco. Foi pouco, ose, Sí, hoy porque, poco. porque chovía. Sí, porque hay que recuperar un poco para la Vuelta a Galicia. Ah, bueno, claro. Agora falamos con Marcos da Volta a Galicia. Pois, Jason, un placer tamén que estiveras con nós xogando aquí o contraataque. Moitas grazas. A ti, chao. Creo que está por aí tamén Sergio Chumil, que é o corredor guatemalteco, que hoxe en día en Guatemala pois é a persoa máis importante que hai no país. Non me E digas. ademais que creo que vai ser o home importante de Cortizo na Volta a Galicia. A ver, Él ahora mismo está antes en Guatemala que calquera dirigente político do país. Hola, Sergio, ¿qué tal? Hola, buenas noches a todos. ¿Estás de acuerdo con lo que decía Terio? Pues la verdad es que casi no les entiendo nada.
Eres buen ciclista y sincero. Me encantas. Voy a ser fan tuyo. Que a mí me han dicho que tú eres el tío más importante que hay ahora mismo en Guatemala. Que solo se habla de Sergio Chumil y que la gente está pendiente de lo que haga Sergio. ¿Es verdad? Bueno, pues... Pero ahora me has entendido, ¿no? Sí, sí. Yo creo que sí, pues ahí sí que igual, ahí sí que gracias al equipo en lo que nos está dando la oportunidad también para demostrar ahí sí que las ganas en las que tenemos en sobresalir en este deporte, ¿verdad? Y pues ahí agradecerle, pues también gracias a ellos se están dando los resultados en carrera. Él es una excepción, ¿eh? Pasó de Guatemala a Guatemalor. ¿A que se está bien aquí? Pues la verdad que sí, así como le decía el compañero, pues así como yo vengo, así como yo había visto la vida, pues aquí es totalmente diferente y pues es mucho mejor que en América. Pues nada, Sergio, que toca pedalear a partir de Osoves. A partir del jueves toca pedalear y darle duro. Marcos, es tu gran baza de cara a esta Volta a Galicia. Unha delas. Bueno, buenas noites. Unha delas. A verdade é que tenemos que sobreponernos ao que tiñamos planteado co tema de Íñigo e Edith, pero bueno, xa veñíamos máis ou menos facéndonos a idea e, bueno, o equipo pois está, eu penso que chega en boa forma e motivado. Marcos, agora seguimos falando do que o Cortizo, o Padronés e a Volta a Galicia, pero antes queremos falar con un home que é historia, un home que é tremendo. Sabes quen é Avelino Barreiro, Terio? Sí, señor. Coñezo ben e coincidimos. Pois un extraordinario persoeiro de Pila García que anda en bicicleta, que ten unha historia moi fermosa e que ademais un home moi vintage. Mira, a nosa compañeira Ana Pérez, creo que no Galicia Noticias, fixo a seguinte reportaxe. Como cada día, Avelino Barreiro ergueuse cedo e ás 9 da mañá xa pedaleara 15 kilómetros coa bicicleta de montaña antes de atendernos. Logo cambiou a de estrada porque pretende facer unha tirada de máis de 100 kilómetros hoxe e así chegar aos 14.000 rodados no que vai de ano. É a súa rutina diaria desde que se subilou. A súa afección polo ciclismo vende vello, pero cando enviou aos 55 anos, converteu no case nun modo de vida e no que ademais non reparan gastos. Quedei viudo, tal. En vez de estar na casa, o mellor estaría na cama. Entonces, me fajo no corrido por aí e depois faço 80 ou 100 kilómetros ou 120 ou 130 veces, depende como se me dé. Agora teño bicicleta boas, porque posiblemente non souber nada. Cando comezou saía en grupo, pero agora di que non é quen de seguirlles o ritmo e prefire rodar só. Fai tiradas de ata 12 horas diarias e aínda é quen de nadar por rematar porque lle senta ben. Ando solo porque ando a meu ritmo, non? Fajo subidas tal e subo pouco a pouco, tranquilo, vas con unha persona de 50 e pico, 60 anos, non pode, non entendes? Porque a diferencia é, se me era con un millón a facer 200 kilómetros, igual non era capaz de facelo. Eu teño polo menos 30 veces de 200 kilómetros. E pois, aparte tamén veño nada, o mellor 300 metros. Me gusta porque me queda moi ben depois de facer un corrido, non? O seu espírito de sacrificio levouno a superar un accidente grave en 2019. Di que lle teme aos coches porque os condutores non respetan moito aos ciclistas, pero asegura que seguirá pedaleando mentres o corpo aguante. Eu tuve un fisura de cadera, en silla de rodas e muletas. E camiñei así pola área aquí, o sea, cando me empecé a recuperar, 1 kilómetro me levaba unha hora. Hai que vivir a vida hoxe, que mañá non se sabe onde podemos estar. Como moitos deportistas, colga os seus adestramentos nunha aplicación onde ten exército de seguidores. A súa popularidade fixo que a organización da Volta a España lle rendera unha emotiva homenaxe esta fin de semana en Asturias. Agora o Tigre de Carril, o alcume polo que é coñecido, loce orgulloso o mallot vermello de líder que lle regalaron. O Tigre de Carril, Avelino Barreiro. Hola, Avelino, que tal? Boas noites. Mira unha cousa, eu admiro a todos estes, pero admiro moito máis a vostede. Ahora son chavales estupendos. Tamén, que sí, pero vostede tamén é un rapaz. Con moita edad. Cantos anos ten? 83. 83.
Pasados, bastantes. E cantos kilómetros leva neste ano 2022? 14.800. A ver, cantos levades por aí? Tedes a conta, tedes o Strava? Sí, seguramente que algúns tampouco. Mais ou menos estará como a vos, case, non? Por se acaso. E como lle dá por seguir saindo? Non está canso? No, porque en vez de estar na casa, pois prefiero salir. Entonces sales e te despejas a cabeza. A ver, vostede sae de carril, non? Porque vostede é de carril. De carril, sí. Cal é a ruta máis ou menos habitual? Fajo moito Sanxenxo, San Vicente do Mar, o sea, Lanzada, todo eso. Fajo mellor 100 kilómetros, 120 a veces. Este ano teño máximo de 181 kilómetros. 181 máis, non 181. Non está mal. Claro. Hai uns meses fun a Corota. A Corota? Subín, baixei, e despois me fun por Tozón, por Tocín, Noia, cheguei a carril con 143 kilómetros. Cantos seguidores ten no Strava? Porque ten Strava vos, Sí, non? sí. E cantos seguidores ten? Teño 1.000 e pico. 1.000 e pico seguidores? 1.000 e pico, sí. Non lle vou dicir o meu Strava porque vou quedar mal eu. Eu dou cudos a todos, pero a mí me dan moitos tamén. Por exemplo, como estou 7 ou 8 horas así pola mañán, así, pois, a eso non miro nas estadísticas porque me fastidia a mí que me den cudos, eu non darei a eles. Darlle cudos, mira, aparte fala, ten idioma Strava, idioma Strava, darlle cudos. Me puxo un amigo, Me puxo un amigo. Ten idioma Strava. E ademais, como dicía vostede na reportaxe, tamén colla mountain bike. Sí, teño unha bicicleta boa de... tamén... Me pesa 9 kg 300, tal. No, pero, o sea, é unha bicicleta moi boa. Pesa pouco. Non lle teño horquilla de suspensión diante, porque lle quita un kilo menos de peso, porque eu non... Eu como non ando... Chegado o momento, hai que economizar por algún lado, non? Como non ando por pista, por monte, non tendes, ando por asfalto. Para subir a meda subín este ano unha vez. O 2018 subín por menos 20 veces. A Escusa, o Acibal, conoces o Acibal? O Acibal non. En Pontevedra. A Escusa vais a subir pasado mañá, non? O Xoves. O Xoves. O Xoves é a etapa de pollo. O Xoves é a etapa da Escusa, que é unha etapa dura. O Acibal é un dos picos que está ao redor de Pontevedra. É un dos 4 sí, picos que está ao redor de Pontevedra. Eu solo por aí, porque me pasa algo, o sea, que tamén se estou na casa, tamén, como vivo solo, teño 3 fillos, pero tamén... Tamén pode pasar algo. Pasa o mismo tamén. Claro. Vino un domingo pola tarde, vino en carril paseando, díxome que pola mañá fixera 120 kilómetros, e pola tarde estaba soltando pernas por carril. Mira, estábamos vendo aí as imaxes da televisión e saía cun malloto cortizo. Si comprei nun Blanco Villar, unha me abriga máis, e a outra teño dúas. Hai unha que abriga máis, outra menos. Outra menos. Sí. Unha me vale 50 euros, que a xente pensa que mo diro, non entendes? E outra 30 euros. Mira, eu gasto moito no que de roupa de ciclismo. Gasta moito en roupa de ciclismo? Claro, me dieron algunha, pero gasto moito. O sea que me gusta. É que está cara, fale con Oliveira, a ver se lle fai un desconto, porque está cara a roupa de ciclismo. 80, 60, Depende. Si faz publicidade a tienda, se vale 60 euros, non? Vostede é un home anuncio, xa, É un home anuncio, vostede. Pois mira, Belino, creo que dende o Club Ciclista Parlandés Cortizo queren ter un detalle con vostede e vai ser o ciclista Fran García Rus o que lle vai facer un pequeno obsequio, a ver se lle gusta, Belino, para que poida lucir con honra. Ben. Hola, Fran. Gracias. Moitas gracias. Pasa yo o micrófono a Fran, se podes, Alberto? A ver, colle. Do León de Caravaca ao Tigre de Carril. Mira, o Tigre de Carril e o León de Caravaca. Me puxo un amigo eso, Agora abrimos o paquete, pero antes, Fran, cantos kilómetros levas feito ti este ano? Pues unos 19 o así, 19.000. No moito máis, No mucho más. ¿Qué te parece? Pues la verdad es que es un ejemplo de superación. Ya me gustaría con esa edad seguir pedaleando. Es mejor que estar en casa la gente de nuestra edad. Es mejor caminar, Mejor. nadar y todo eso es muy bueno, ¿no entiendes? Sí, A mí me gusta también nadar, perfectamente. pero como estoy muchas horas con el ciclismo, llego tarde
No te enfadas con nadie, no tienes problema. Claro, yo, por ejemplo, me voy a nadar y está el agua a 15 grados, está fría. Y empiezo a nadar y estoy a lo mejor 20 minutos nadando. Es que también nada, ¿eh? No, este año no de poco, pero porque estoy mucho tiempo en la bicicleta, ¿no? Como se pone a correr, falla un Ironman. A ver, Fran, falle entrega do obsequio do padronés. Póñase de pé, se pode, Abelino, para que tamén a Cámara de Televisión de Galicia poida coller estas imaxes. A ver se lle gusta. Sí, hombre. Aunque mellor non lle gusta. Sí, es bonito, está bien. Está bien. Es como yo, ¿no? Pues entregamos o maillot. Frank, estira yo. Es bueno para los coches. Gracias. Muy bonito. Está muy bien. Miren, a mí miren me ahí, gustan esos colores para los coches, es muy bueno, ¿no? Miren aí a cámara, Fran e Abelino, a Cámara de Televisión de Galicia, Ya, se ya. poden, amosen o maillot, se poden. Poner por el cortizo. Por el otro lado. Aí. Sí. Axúdalle aí un poquinho, Fran, claro que sí. E vou para os coches, dicía vostede, Abelino. Claro, a mí me gustan los colores. ¿Te A gustan mí los me colores? gustan los colores. Aí. Perfecto. Colores amarillos y todo eso, ¿no entiendes? Pois, saben, Abelino, Pues muchas gracias, agradecido. gracias a vos por vir, moitas grazas, e a seguir así, que é unha mesa para todos. Mientras se poida. Grazas, Abelino, grazas, Fran. Imos facer unha breve pausa, entramos xa no último treito deste contraataque especial dende as instalacións do Club Ciclista Padronés Cortizo. Os próximos 16 e 17 de setembro volve Caudal Fest ao Concello de Lugo, co concerto de despedida de Izal en Galicia, Estopa, Robert Extremo Duro, Morat e moitos máis. Non perda a última gran festa do verán. Entradas en caudalfest.es desde 39 euros. Caudal Fest está promovido e patrocinado polo Concello de Lugo. Este sábado, Galicia en goles. Comenzamos a 1 do mediodía co Villarreal B Lugo. Seguimos pola tarde co Valencia Celta e o Racing de Ferrol Leonesa. Este sábado Galicia en goles con Son Galán, Rodrigo Pérez e todo o equipo da Radio Galega. Sigue as redes sociais de O Contraataque coa análise deportiva de Galicia. On the roof getting high, I got diesel in my veins, thinking about suicide. There's no Veña, seguimos xogando contraataque. Estábamos por aquí, Marcos. Marcos, vaya envesa que dá un chegar a esa idade como chegou Abelino, eh? A verdade é que ten unha vitalidade que é envesa, así es. Cantos kilómetros fan os teus ciclistas? Casi prefiro non preguntar, porque se algún de o que diste está Abelino para dar un susto a alguén. Bueno, Marcos, chega un momento importante na temporada para vos, como é a Volta Ciclista a Galicia, e chega despois, como falábamos antes con Tanis, co propio Eric, con esas baixas importantes. Como enfocades agora esta Volta a Galicia? É diferente para vos en eles? Bueno, a verdade é que este ano tenemos 3 partes de temporada, ¿no? Empezamos na Copa de España con un equipo prácticamente novo, para min tamén era un equipo novo, entón, queras que non, houve moita xente que tivo que saber como era Europa, ¿no? E despois, pues, fuimos saltando moito ao principio por os veteranos, con Carlos, con Mellado, con García Rus e os latinos, como decimos, pois collendo a onda de que era Europa, non? Non sabemos por qué ou se para alinearon os astros, pero como dixemos a Pascua e pasar a color verde, de repente o equipo creceu, non? E creceu e non só Eric empezou a gañar, xa empezaron moitos corredores a gañar, hasta conseguimos o Campeonato de España con Íñigo. Despois do parón de Volta a Zamora, que foi con triunfo tamén, pois que recibimos o triunfo de John, pero a partir de aí, pois xa parece que se nos está torcendo todo un pouco, non? Empezamos unha preparación con toda a ilusión do mundo para a Volta a Galicia e o final de ano, para mantener o ranking nacional tamén. E, bueno, pois a estas dos baixas, pois estamos un pouco a contracorriente, pero somos optimistas, porque son dos corredores que nos tapan moito, pero non como lle digo a meus corredores, non nos tenen que tapar tanto do que estamos a facer. Estamos a facer un bo ano final, sempre decimos o mismo, salimos moi contentos das voltas e eu digo o de sempre, nos falta el resultado e a eso vamos. Podedes ir de tapados tamén, non? Sen eles agora
non seredes favoritos. Seguramente hai outros ciclistas máis importantes noutros equipos. Escuadras, máis que todo pode haber bloques que agora están en mellor forma que nós sobre o papel, pero xa che digo, venimos do Jornal Noticias de Valencia de facer un bo traballo de ataque e despois, bueno, pois Chumil parece que está collendo de novo esa forma que tuvo na Copa de España e, bueno, pois queras que non vamos a xuntar un bo bloque. Quinto ou sexto en Vigo, non? En Vigo foi segundo. Segundo, perdón. Foi segundo e subiu toda a Madroa mirando os Alejandro pajaritos, como lle dicen eu. Foi Sí, mirando sí. os pajaritos. E cando lle pasou o Sí. primeiro sprint, pois escapouselle, porque para mí foi o máis forte da carreira de Vigo. Solamente detrás do corredor que xa saltou a Alejandro Franco, sí. Alejandro Franco, ¿no? Sí. Este corredor. Que tuve un mes glorioso. Que tivo ali. Sí, que vai esa correr parte con da temporada. Burgos. Falábamos cos corredores, Marcos, todos falaban de, obviamente, tamén dicía Tanis, ¿no? que este é un equipo trampolín, ¿no? Que este é un equipo para que moitos den o salto ao pelotón profesional. Falando de pelotón profesional, falando con Marcos Serrano, estamos con gañador de etapa de Tour de Francia, gañador dunha Milán Turín, top 10 en grandes voltas. Gañou unha Milán Turín e non volveu a correrse nunca máis. No, sí que se corre Sí. agora. Moito... A ver, ponte o micrófono, Carrera. Non me digas carreira que temos pillado. Non me digas que temos pillado. Despois de ganar Chelsea, non estivo uns anos parados a carreira. Uno, dous solo, Cambiou a data ao calendario. Sí, se non me cambiou equivoco. a data e Pasou cambiou de- o final. Pasou de setembro, xa non é Superga, ¿no? Que ti gañaches cando era Superga, Sí. ¿no? Cando era a subida a Superga e cambiou a data ao calendario. Dicíamos, ti que eres un corredor con amplo palmarés profesional, moitos anos de profesional, que lles dis, que consellos lle das? Aparte de ser director deportivo, terás que facer tamén, imagino que, como hai moita xente de fora, incluso un poquinho de pai tamén deles. Home, hai de todo, non? Pero eu ao final digo yo mesmo, nos viaxes é onde máis falamos, non? De profesionais e tes a sorte de durar anos e traballarlo e coller vos equipos. É unha vida tan bonita, tan a veces estresante, pero tan que chea que queras que non merece a pena estar nela. Entonces eu aconsello que loiten por o seu sono porque correr en profesionais queras que non é o máximo. Ti estás nun Tour de Francia, estás nunha Volta a España, estás na carreira de túa casa como da Ezequiel que pasa por túa casa, pois queras que non. Eso solo se vive no profesionalismo. Pero escoitábamos a Iván, a John e a Eric, eles están vivindo unha experiencia case que moi similar, non? A día de hoxe. No, hasta a mí me costa meterme no corpo deles. Eu penso que sí, pero a mellor temos que ir alá. Eu solo, por exemplo, de Latinoamérica, solo coñezco Colombia, non? E Colombia, penso que a nivel ciclismo pues, está a años luz de outros países. É o país forte, digamos, de Latinoamérica. Entonces, hasta me costa a mí meterme nesa pel. Cando eras amateur non tiñas esas instalacións, E de profesional creo que tampouco. No. Bueno, coa estructura da 11 erades vanguardia daquela. Sí. Erades os máis vanguardistas. Sí, a la 11 chegou, lembrome que chegou Edi Mersa a nave da 11 e dice, no, eu non teño isto na miña fábrica, non? O de Manolo tamén con as bicicletas era un enfermizo. E con estas instalacións, si crees que se facilita a opción de poder centrarse 100% no ciclismo? Eso que estamos buscando e ao final o discurso que temos un pouco desde Club Ciclista Padrón Esportizo, non? Que pensen solo en ir o máis rápido posible encima dunha bicicleta. Despois, todo o que le alrededor, temos que poñer o máis fácil posible. Todo o mundo pedalear, Terio. Edi Fagundes vai correr en Francia, en España ou en Portugal o ano que ven. Pero tiñas yo que preguntar a él, que o tiveches aí sentado. No, pero que él ainda non o sabe. Él ainda non sabe. Eu penso que debe correr un mínimo en segunda división. España, Vale, Francia... descartamos Portugal. Bueno, Un Portugal equipo sempre español ou un equipo vai a estar a francés. tempo, ten que loitar por eso. Tamén che digo que desde Portugal é onde mellor o están a tratar nas ofertas. Porque, bueno, é un corredor que se ha gañado. Pero non só o Eri Facúndez, hai outros corredores de equipo que tamén hai interese no ciclismo portugués, porque queras que non, tanto con Suso que conmigo fomos moito a Portugal, levamos moitos anos lendo a Portugal e o Cortizo é un equipo referencia. E como definirías a Eri Fagundes como ciclista? Despistado. Pues Ese ser despiste despistado leva 9 vitorias. Ese despiste é o que lle fai ser potente, porque pode moito coa presión. Me pasou moito con ciclistas e ata me pasou a mí cando fui ciclista, non? Cando eres director te das conta de a mellor do que fuixes, non? A mí a presión
pois non me afectaba en demasía, non? Si a tensión, pero non a presión, e hai ciclistas que o levan moi mal. Entonces eu penso que Eriz ten unas condiciones bárbaras, pero ese carácter que ten, que o ves aí, non sabes onde está, pois é o que fai forte na cartera. Dicían que Zule era moi despistado tamén. Demasiado. Sí, non? Pois, No, pero tiña un problema de vista. tamén, era cegato tamén, pero tamén era Sí, despistado. pero Zule dicir. tamén era moi a ese estilo tamén, era de que, bueno, un hippie del ciclismo, ¿no? En ese sentido. Un hippie, estás chamando hippie a Eric Fagundes. Bueno, Eric, queras que non, é o que che digo, o seu forte es que recibo unha mala noticia e a mellor aparta o tempo suficiente de que o leva, non lle dá máis voltas. Agora vou abrirme ese debate con ciclistas, pero obviamente ti tamén, aparte de director, eres ciclista. Eu creo que neste momento no ciclismo profesional, neste momento do salto do afeccionado profesional, están pasando cousas tan estranas ou estrambóticas que lle mete moita presión aos corredores. Esas cousas estranas chamanse Benepul, chamanse Ayuso, chamanse Van der Poel, ciclistas que non eran profesionais ou que estaban xogando fútbol como Benepul ata os 16 anos, ou que non pasan case polo pelotón amateur, e fan podios. Non sei se iso fai dano ou non dano a un equipo amateur para falar cos ciclistas e dicirlle os obxectivos e os pasos que hai que dar para chegar a ser profesional. Fai dano. Eu a veces estou desexando que gañe Valverde, non? Digo, che, verdad, porque queras que non. O ciclismo, al final, moitas veces, calquer deporte, te vas por igualdade. A CES ten 22, agora eu teño 22, e hai que levar uns pasos. Eu me poño no exemplo, Terio sabe, moitos da mesa aquí o saben, non? Eu fui se me pillas agora a paso a profesionales agora a min, eu sería un Ayuso, sería un Carlos, porque foi un juvenil de oro, con 20 anos. Sí, pero que pasa? Naquela época, al final, os baremos os rapaces tranquilos, ao 25 empezamos a cuidarlos, era outra mentalidade. Agora Suso Blanco Villar pasou con 18 ou 19 anos. Exactamente, pero Suso xa era unha forte bruta que de repente antes xa se deixaba máis a evolucionar os ciclistas, ¿no? Con tranquilidade, te cuidaban, un calendario máis de despaciño. Ahora, como todo, é moi deprisa, non? Bueno, decimos como todo, non sabemos onde se vai chegar, pero hai que recoñecer que estos rapaces... Isto quere decir cos que hai agora con esta xeración de ciclistas que van a desaparecer as vidas de Nibali e Valverde con 38 anos correndo en profesionais, 39, 40? Non, eu penso que non. O ciclismo, así como o deporte, ha entrado moita xente. Os equipos profesionais están 60 personas. Antes estábamos 20 e a 11 éramos... A vanguardia. A vanguardia. Íbamos con 20, no que el me íbamos 12. Agora es que hai de todo. Antes, o que facía un gregario, ahora lo hacen 4. Hai moitas cosas que han cambiado. Entonces, eu penso que antes, cando tiñas 2 masajistas, ahora hai 6 preparadores físicos, hai nutricionistas, todas as cosas, eso es. Pero hai que seguir pensando que os Benepul, os Ayuso, os Van der Poel, os Van son excepción, non? Non é o normal. Bueno, pero al final todo se pega. Toda esta rapazada, queras que non, veñen de juniors e xa veñen con unas ideas moi importantes. Entón, bueno, pues todo vamos a carón. Nos no Club Ciclista Padronés pensábamos que a categoría cadete pues íbamos a deixar pasar e agora xa estamos intentando pillar todo o talento posible, non? Porque senón xa te quedas un pouco atrás. Marcos, un placer que estiveras hoxe con nós xogando o contraataque. Moita sorte para esta volta a Galicia, para as vindeiras temporadas. Non che vou dicir a pregunta que lle facíamos a Tani, ¿no? Sobre o equipo ciclista profesional galego. Ti foches parte tamén do Xacobeo dunha etapa da túa carreira. Sería moi bonito que houvese outra vez un equipo ciclista galego. Non sei se ten que ser o Cortizo, ¿no? Pero... o discurso de Tanis, pero máis que todo porque eu estou dentro e tamén un pouco o que vemos, non? É o fácil decir agora que vai a ser o Cortizo, non? Hai un cambio importante. Eu penso que tamén esta inversión que se fai ao club tamén pode deixar un legado ao pobo, non? Penso que ao final vai ser un proxecto a longo plazo e, bueno, as portas non están cerradas, pero o primeiro é asentar o que temos porque o cambio ha sido bastante importante. Grazas, Marcos. A vos. Moi amable. Venga. Tamén gañador de Volta a Galicia como ciclista e como director. No Monte Aloia, se non me equivoco. Sí, no Monte 99. Estaba con meu pai ali, animando a Marcos Serrano. E gañou con Samuel Blanco a do 2016. Tamén, sí. No Porriño. Grazas, Marcos. Como dicíamos, veña, imos abrir mesa de debate para falar de ciclismo profesional en Galicia, de no amateur, e de ciclismo en Padrón.
Está por aquí outra vez Ezequiel. Hola, Ece de novo, que tal, como estás? Moi ben. Con noso amigo Oliveira. Hola, Oli, que tal? Hola, que tal? Vais a sumar tamén agora, pois, falando de ciclistas de padrón, mira, falamos sempre buscamos referentes no ciclismo profesional que é o que veíamos pola tele. Vos lembrádevos da etapa que foi terceiro no Tour de Francia, José Ángel Vidal? Sí que me acordo. Eu vina nun bar en Viveiro, lembrame que estaba eu nun bar en Viveiro, non sei por qué. Pois eu salir a andar ese día en bicicleta e cando cheguei á tenda vin que tiña 10 ou 12 WhatsApps e dixo, hostia, WhatsApp daquela non había, serían SMS. SMS serían logo, non? E dixo, que cousa máis rara. Entonces collín, puxe a ler e dixo, oye, era Pepa Velleira. E dixo, oye, mira que Vidal fixo terceiro na etapa do Tour de Francia, ganou o italiano Bettini, creo, no. Gañara Bettini. Bettini, sí que ganara. A verdade que levei unha tremenda alegría, porque aparte de ser bo ciclista, é un gregario excepcional, unha gran persona. Antes de Óscar Pereiro, foi o primeiro galego que estuvo no podium dos Campos Elíseos. Coquelme, non? Que gañaron por equipos, se non me Gañaron equivoco. por equipos. Sí, sí. Que tal, José Ángel? Boas noites, como Boas estás? noites a todos. Lembras de ti, obviamente, daqueles días, non? Sí, a verdade que sí, que xa pasou o tempo, pero... Que ano foi? Pois serían nos 2000. 90, 2000, sí. 2000, No. o millón. 90 largo, 96, 2000. 97. No, Sí. eu creo que non, Sí. Agora Bueno, non buscamos. Agora buscamos. Que bonito ser ciclista e que duro tamén, non? Sí, a verdade que, bueno, entramos ahora aí nas instalacións e miramos o primeiro maior do club, que foi o que levamos nós. A O verdade de que Pienso Sanders. xa pasaron moitos anos. Que mítico. Desde ese, non? Bueno, sempre foi a nosa ilusión. Aquí no pueblo, pois vivíase ciclismo por todos os lados, e ao final, pois, era a pasión que tiñamos. Porque ti fuches ciclista do Padronés. Sí, eu empecé aquí no club. De pequeno? Sí, sí. Cantos anos estiveches? Pois non sei os anos que estaría, pero empecé 9, 10 anos, non sei como empezaría. Non fixeches como Ezequiel, chegar aquí e dicir, eu quero ser ciclista. Sí, bueno, nós vivíamos nunha zona aí de Padrón que se chama Estramundi, que, bueno, de aí saleu Angueira, que foi eu creo que foi o que nos meteu o vicio a todos no corpo, con nosos pais que iban a ver Angueira, e a partir de aí, pois, bueno, saleu Oliveira, Blanco, salimos todos desa zona dali. Porque Oliveira, ti tamén fuches ciclista do Padronés. Sí, eu empecé, acórdome eu no ano, creo que foi no ano 78, unha carreira de promoción, bueno, unhas carreiras que facía o Club Ciclista Padronés a final de temporada, non? Para coller chavaliños nos Polón, e anotámonos Vidal e Menseu, e salimos daí, non? Das carreiras estas de promoción, e acórdome eu a primeira carreira con 12 anos, e Vidal tiña 10 anos en Porriño. Vidal se fixera terceiro, eu fixera sétimo. Vidal facía gincana, eu facía carretera. E, bueno, estuve desde infantil, pois hasta o segundo ano de juvenil. No, de cadete, minto, de cadete. Chegaches a coincidir, por lo tanto, vos? Sí, coincidimos aquí no club. No equipo. Ezequiel non, que máis novo? Sí, Ezequiel Bastante máis. 8 anos, polo menos, non? Eu son do 75, ti eres dos 60 10 anos. 10 anos. Claro, falamos tamén de Vidal. Oliveira fixo moita gran volta. Estaba vendo antes de datos pola tarde. Cantas grandes voltas fixeches, Oli? 4. Fixen un giro, o giro do ano 90, fixe unha volta a España do 88 e 90, a volta a España e o turno 91. Todo con clase, non? Sí, con clase, todo con clase. E que consello darías a todos estes rapaces que agora queren dar ese salto ao profesionalismo? Bueno, o máis importante, pois, se che digo, unha boa preparación. Son chavales todos eles moi xóvenes, non é cuestión de correr moitas voltas, como se facía antiguamente, é cuestión de correr poucas voltas, voltas de calidad, e disputar as poucas voltas que corras. Na nosa época, na miña época, e na de Vidal, e na de Marcos, daquela acordo meu que o primeiro ano meu de profesional terminei a temporada con 90 carreiras. Entonces, hoxe en día, pois, oye, pois tes os teus preparadores, tes as túas cousas para entrenar potenciómetros, e vas moito máis controlado, entendes? A xente vai máis tranquila e non se queima tanto como na nosa época. Ezequiel, falábamos antes con Marcos de ese dano que poden facer entre aspas estas figuras, ¿no? Como Ayuso, Benepul, que case non pasan por afeccionados e que de repente chegan e dan
pois un espectáculo, fan podium na súa primeira carreira de 3 semanas e collen e fan podium. Sí, a ver, como espectadores e como amantes do ciclismo, creo que é ilusionante ver que, bueno, un pouco ese vacío que se vía vir, non? De que parecía que íbamos ir o... faltaba pouco para ir ao Tour a mendigar etapas, non? Que agora, pois, de repente, pois, saen corredores con visos de que van a ser moi grandes. Certo é que, bueno, que parece que se está xa como eliminando a categoría élite sub-23, non? Hai xa managers que xa van a captar corredores directamente a juniors, o cal me parece unha pequena aberración, non? Eu creo que casi aconsellándoos a eles dentro do que o consello que eu lle podo dar é que non se agobien por eso, que todo volverá ao seu cauce, porque eu creo que como en todo son modas, non? De repente pois saliu Pogačar, saliu Bernal, saliu Evenepoel, por suposto, Ayuso xa é como decir, coño, que xa un corredor que vexa que con 20 anos ou 22 anos non está tendo resultados en élite sub-23, xa parece que ten que deixar a vicia, non é así. Falando non hai moito con un preparador dun equipo World Tour en Francia, curiosamente, no Tour de Francia, bueno, evidentemente iba a falar do Gran Camiño, pero salía o tema de toda esta moda, non? Que estamos falando, da que estamos falando. El decía textualmente, el decía, estou desexando que algunha destas figuras emerxentes de 20 anos que estale para que nos deamos conta de que o proceso non é ese. O sea, que a mellor non, pero que con 20 anos está a ese nivel, extrañame moito que con 27 sexa capaz de mantelo. De feito, xa non faremos a nivel físico, a nivel psicolóxico, eu creo que é unha carga enorme pois que un rapaz como Ayuso este soportando a presión que ten que soportar con 19 anos, porque a presión, a calquera dos que aquí me acompaña, que sabe o que é vivir a presión de loitar por unha xeral e estar aí arriba cos mellores, é unha presión moi grande para unha persona formada, adulta e feita como corredor, para que canto máis para un rapaz. Pero eu creo que iso tamén vai no carácter, non? Porque precisamente Ayuso, polo que me chega, polo seu carácter, o mellor pois ten menos dificultades para soportar a presión que Henri Mas, que leva máis anos de ciclista profesional, ou que Carlos Rodríguez, non? Que é outra perla un pouco da xeración de Ayuso. Ás veces vai é dicir, é como cando falamos de futbolistas e falamos da experiencia, que é algo que eu detesto. Hai xogadores que teñen 35 anos e cometen erros de nenos, e hai nenos que parecen que levan 30 anos xogando en primeira división. O sea, que iso é relativo, pero sí que é verdad que hoxe, afortunadamente, para todos eles, como se prepara en termos de nutrición, tamén se prepara con psicólogos, non? E teñen un poquinho o camiño máis andado que os da vosa xeración. Xosé Anxo, ti que fuches ademais de ciclista, director deportivo do Xacobeo Galicia no seu día, o que custaba puntuar para ese equipo chegar aí arriba, non? E ir con rapaces tamén moi novos, non? Sí, a verdad que ese ano pasouse moitos xavaliños de aquí de Galicia, e a verdad que ao principio costaba, pero según iba pasando o tempo, a verdad que despois ao de facerse o equipo foi unha pena, non? Que quedara tantos xavaliños, falo de Rabuñal, Serafín, había moita xente aí que podía haber seguido no campo profesional, estaban crecendo moi ben dentro do equipo, e a verdad que foi unha pena, non? Nese aspecto aquí en Galicia. Bueno, pasáronse xóvenes tamén, pero non tan xóvenes como agora. Estabades falando dos xóvenes, eu creo que estes xóvenes que salen, ahora mismo están andando moi ben, pero non teñen a presión de ganar, como pode ter o do Movistar Henri Mas. Porque depois, cando fagas o próximo contrato, aí a presión xa vai ser brutal, porque aí xa che van pagar para ganar, xa non é, vai ser moi diferente, non? Chavaliños destes xóvenes que pasen, que estén gañando así, estánse divertindo, pero cando acaben o contrato lle fagan outro encima, e que lle paguen como lle teñen que pagar, a presión vai ser brutal. Se lle pasou a un francés, a Thibaut Pinot, sí, que era o Evenepoel de Francia hai 10 anos. Sí, sí. E era pois un Pogačar da vida. E, sin embargo, pois non soportou a presión.
Estamos nas vésperas dunha volta ciclista a Galicia, como que comeza este xoves, en Combarro, con 4 tiradas certamente duras. Oli, buscar unha volta ciclista a Galicia, buscar etapas sinxelas é moi difícil, non? Non sei se viches o percorrido deste ano, pero é durísimo. Na verdad que non mirei recorrido, non, pero aquí o terreno de Galicia é todo así, non, sube baixa, que moitas veces é mellor subir un puerto de 10 ou 12 km ou 15 km que o terreno de Galicia, non? O terreno é moi duro. Ese ti, biche, sí, estabas outro día na presentación, hai 4 etapas, dicían que a de Manzanera podía subir os 3.000 metros de desnivel. Dicía Gustavo Veloso, que coñece ben Manzanera, porque pasa ali máis tempo que en outro lado. Sí, sí. Pola zona que mellor coñece Ezequiel. Sí, a ver, sube Manzaneda por unha vertiente dura, pero bueno, xa non é Manzaneda, que Manzaneda xa é nome propio, xa todos sabemos o que representa, xa te hai anos no ciclismo, pero é que a zona por onde afrontan Manzaneda, por onde encaran Manzaneda, despois de subir a Portela, saindo de o barco, que é un poño de segunda para min, é un primeira, pero bueno, todo o terreno que hai ata a Veiga é un terreno que no perfil, non vos engañedes, no perfil parece llano, non é? É moi duro e despois, unha vez baixas to bolo e encaras a entrada a Manzaneda, non a Manzaneda, subir a Manzaneda, a entrada a Manzaneda por Soutipedre, é moi duro, moi exixente. O sea, antes de chegar a Manzaneda hai un terreno xa que é moi selectivo. E, bueno, o resto das etapas, pois, a excusa, nin que decir ten, é o que falamos, non? Todo o terreno galego, tabuada, A máis sinxela é de Ponteareas, seguramente. Probablemente, non é sinxela tampouco, pero, bueno, sí que sería a máis levadeira. Ponteareas podía ser a máis dura se suben un alto que pouco coñecido no ciclismo, que é San Cibrán, o Alto de San Cibrán, que está na parroquia de Guláns, Faltándolle que pistas a Ezequiel pro Gran Camiño, ese é o Ézaro de Ponteareas, debería subirse aí. Creo que hai unha subida final en tabuada espectacular desde Belesar, non? Por zona de Chantada. Pola Ribeira Sacra. Pola Ribeira Sacra, que vai ser brutal no que é a paisaxe e brutal tamén para os corredores. E non imos a rematar esta mesa de debate sen preguntarlle a Ezequiel polo Gran Camiño 2022. Igual sabe algo. Igual sabe algo. No 23, do 23. Perdón, 2023. O 22 a foi. Hasta seguiu. Cayó Valverde, Non queda mal no currículo, No, seguramente a última proba por etapas que gaña Alejandro Valverde. Igual sona mal isto que vou dicir, pero o gallá. Non creo que corra máis. Quédalle pouco. Non creo que corra máis. A ver, que está todo o mundo pendente. Vai haber Gran Camiño, non? Sí, a ver, estou, bueno, pendiente de moitas reunións, estamos traballando no tema, bueno, contade que hai Gran Camiño porque o feedback foi sensacional, vamos, isto creo que non vai facer outra cousa senón medrar, non? Como carreira, como proba e como evento. Falábamos ao remate do Gran Camiño ano pasado, facíamos balance e dicías que querías crecer un poquinho máis, que incluso manexabas a opción dun cambio de datas por febreiro, climatoloxía en Galicia, buscar atopar un oco no calendario mellor. Hai posibilidades diso? De entrada non, porque é un risco que non nos queda máis remedio que correr, que arriscar no tempo en virtude que poidamos contar con un elenco de participantes mellor, non? Ao final, aquí do que se trata é non vale de nada pasala o mes de xullo ou agosto si non tes bons participantes, non? Aquí, ao final, o que conta, nós temos unha pequeniña ventana ao mundo, que é o que é, de alguma maneira, o que representa o ciclismo profesional de primeiro nivel, e para iso temos que ter ciclistas con pedigrí, non? E ter participantes que exporten as imaxes que vimos pola tele. Para iso é inevitable adaptarnos nós en datas a eles, máis que adaptarnos ao clima. O ano pasado foi unha lotería, espero que este ano pois o tempo nos respete tamén. Nun futuro gustaríanos, como organización, traballar nunhas datas que non houvese tanto risco, porque a verdade é que é un risco que non en si a chuvia, ao final estamos cansados de ver clásicas dantescas e ata o vento. Ata as veces, deportivamente, hai espectadores que buscan que lles guste esa épica. Que pasa? Que aquí pois estamos habituados a, en según que provincia, non en todas, pero habituados a que nos veña un temporal de
80 ou máis kilómetros hora e aí pois tens que suspender a carreira, claro, eso xa son palabras maiores. De entrada, as temperaturas aquí son suaves, seguramente que os que adestran aquí xa viron que hai choiva, pero a choiva tampouco mata a ninguén, estes días está chovendo a 20 grados, eso é, vamos, a terra fresca, pero bueno, eu agardo que manteñamos unha temporada así, esa data, hasta que teñamos entidade suficiente para poder decir, poñémola aquí, e da igual. E subir nivel, Luci? Podes subir o que a proba en sí para ter máis equipos pro Tour? Témolo solicitado. Certo é que tivemos unha valoración do informe que fai a UCI ao acabar a proba, puxernos unha valoración de 10, o sea, dixernos textualmente un 10, animarnos verbalmente, dixernos non vimos este nivel organizativo en carreiras World Tour. Con ese aval pedimos sair a categoría Pro Series, non porque queiramos ser categoría Pro Series por decir, pues temos máis caché, non, simplemente porque aquí xa vedes que hai unha cuestión candente que son os puntos. E os equipos móvense por puntos, móvense pola organización, gustalles verse guapos na foto e ver que están nunha carreira de nivel, pero os puntos son importantes. O problema é que hai un máximo por país de 3 voltas con categoría Pro Series, que aquí están Andalucía, Valencia e Burgos. Entón temos que forzar que esa regla se cambie. A 4. Por qué? Porque en España eu creo que non é unha regla xusta para todos os países, porque para un país como Bélxica, que teña un máximo de 3 voltas Pro Series e que teñan X non sei cantas clásicas, e son moitas, pois beneficialles, porque eles son un país de clásicas, pero en España, que somos un país de cultura de voltas, que ti limites os puntos nas voltas e estamos vendo, non? É máis un equipo como o Movistar que está obrigado a participar nas voltas, non, do seu país. Se as voltas puntúan menos, pois evidentemente non, o sistema de puntos non vamos a falar ao respecto porque xa está bastante manido. Pero bueno, esperamos que nos escoiten e que en virtude un pouco a nota final que nos puxeron que teñan en conta que queremos ser unha carreira grande, que non saímos para acabarse, que queremos ser unha carreira grande, que temos todo para ser unha carreira grande, e en eso traballamos. Mesmo formato, 4 días, 4 provincias. Estamos traballando tamén en pasar a 5, buscar que repito, estamos traballando, non é algo que sexa, vamos, que este patente a día de hoxe, é algo que esperamos poder acadalo, que é sair, buscar unha quinta etapa, esa quinta etapa que sexa a primeira, que sexa sempre de fora de Galicia. Non de fora de Galicia polo feito de que sexa, vamos a sacar, vamos a salir de outro lado, non. Temos un activo, temos un fío conductor, un elemento que nadie ten. O sea, temos un argumento que nadie ten. Todas as carreiras teñen que ter un argumento, nós temos máis argumento que ninguén, con todos os respetos por as demais, que é o Camiño de Santiago, non? O Camiño de Santiago, vemos que hai camiños de Santiago que veñen desde todos os lados. Portugal, Asturias, Castela e León. Aí estamos, agarrándonos a ese fío, eu creo que o Gran Camiño, como o seu nome o di, ten posibilidades infinitas, pasiño a paso, pero ten moitas posibilidades. Deixémolo aí. Datas, a mesma, última semana de febreiro. A última semana de febreiro. Pois nada, Ezequiel, un placer que estiveras con nós. Grazas por sempre estar aí acompañando a Radio Galega e o Contraataque en particular, e tamén por seguir impulsando o mundo do ciclismo. A ti, que ademais fuches un ex do Padronés, como Oliveira e como José Ángel Vidal. Moitas grazas aos tres. Agora, tamén imos pedir que veña aquí a mesa se pode o amigo Alfonso Blanco e tamén Martiño Suárez, porque toca xogar o vestiario.
Xa entramos no treito final deste contraataque especial dedicado ao Club Ciclista Padronés Cortizo. E martes toca vestiario. Martiño Suárez, que tal? Boas noites. Moi boas noites. Toca falar de ciclismo, Ti encantado. Sí, eu encantado. Xa sabes que por min todas as semanas podíamos volver, pero para hai que diversificar un pouco tamén, non? Mira, como sempre me estás falando de Alfonso Blanco, e dixen, pues que veña Alfonso Blanco para saudar a Martiño Suárez. Aí está. Hola, Alfonso, que tal? Boas noites. Hola, moi boas, que tal? A ver, Que Martiño. sorpresa. A ver, Martiño, por que tiñas tantas ganas de falar con Alfonso Pois mira, Blanco? Alfonso no mundo do ciclismo, igual que no de moitos deportes, e moitas cousas, pois, hai moitas cousas que se ven hoxe en día a través de YouTube, aprendes moitas cousas a través de YouTube, pois Alfonso é un dos referentes, polo menos, desta zona, non só para aprender cousas de ciclismo de por aquí, sino para aprender moitas destas tronadas que traigo todas as semanas para contar destas batallitas, pois tamén... Ibai Llanos humilde. Ibai Llanos humilde, Ibai Llanos. Un poquinho maior que Ibai Llanos, o mellor, de idade un poquinho maior. Bueno. A ver, Alfonso, ademais que estás moi vinculado ao Club Ciclista Padronés. Sí, todo así empezou de broma. E sigue de broma. Sigue de broma, sí, que dure a broma, senón acabase todo mal. A ver, pero contaba Martiño, que tes unha canal de YouTube centrada no ciclismo, non? Sí, eu empecé de broma a facer vídeos porque me gusta editar, xa hai, claro, hai 5 ou 6 anos, bueno, é un YouTube é un mundo. 5 anos en YouTube é a prehistoria, casi. E un día Suso díxeme, tens que vir un día comigo a unha carreira e tal, e bueno, pois un día vou e gravo. E fun con ela a un tour, cando ainda non estaba en Copa de España, un carreira en 3 semanas, un viaxe tremendo. Eu non sabía onde estaba un tour. Ainda non sabía que estaba... Albacete, non? Por aí. Sí, casi Murcia. Dixo, Suso, vai a viaxe e tal, pero ao final fun e gravei e o vídeo pois fixo gracia, empezou a gustar e digo, pois teño que ir a máis carreiras. E ata hoxe. E cantos seguidores tes agora? Pois 35.000 por aí. Sí, non está mal, non está nada mal. Para ser así un contenido tan friki como que fago, que non falo de marcas de bicis, nin de rodas, nin de, bueno, todas as cousas que traen as bicicletas, sino que falo de historia, é increíble que me siga tanto aficionado. Falas de historia e falas tamén de carreiras actuais do equipo, non? Sí, teño centrado ahora sí no Cortizo e a veces, tamén falo de outros equipos galegos, cando vou ás carreiras e tal, e despois de historia, de ciclismo actual xa non, que sei moitos canales. Non sei por qué o ciclismo ten un punto de nostalgia, non? Sobre todo para os da nosa xeración, seguramente. Sempre é algo nostálxico pensar en ciclismo. Sí, a min encántame poñerme sobre todo facer o momento de escribir o guión, porque empezo por en historia, que sei eu. O día que caeu Diche así, no puente que estaba sin iluminar, sí. Empezo a tirar, é unha historia, pois Dichen, que corría no Teca, empezo a mirar, pero corría tamén este corredor, empezo a mirar, este corredor, e veu deste equipo, tal. Empezo a enlazar, como que hai cando nas series de crímenes, é o que máis me gusta de cando fago os guións para as historias do meu canal. As cousas que máis gustan é cando empezo a divagar, que parecía que iba a falar dunha cousa e acabo falando de outra. Sí. E canto dura máis ou menos un vídeo? 10, 12 minutos, de aí non paso. É que todo o mundo ahora por YouTube, pola tele, conoce esa versión artística de Alfonso, pero Alfonso está perdendo cartos na vida porque Alfonso é un viñetista tremendo, pasa que vago, non lle apetece, moi vago, pero bueno, en algún libro de ruta da clase de Pascua, por exemplo, eu lembro unha viñeta que fixo sobre Valverde que abre os ollos e que parecen fotografías de Valverde, non? Que chegou Alejandro Valverde, sabemos? Non sei se chegaría a Alejandro Valverde, pero mira, este ano hai na entrada da sede do supermercado de Freud, onde sai a etapa do próximo xoves, a entrada hai un cadro que canto mide ese cadro? Canto era? Pois un 20 por 70, non? Creo. Sí, non sei, bueno, fixo un cadro cunha foto de Magín Freud e foi un dibuixo sacado dunha foto. E é algo que ten asombrado a todos os traballadores de Freud, que todas as mañáns entran na empresa e o que ven é a foto, o dibuixo, o retrato que fixo Alfonso. E a máis fixo nunha noite. Sí. Nunha mala noite. Unha das cousas que mellores me
o sea, as cousas que mellor me trouxo o canal de YouTube está rodeado dos meus ídolos, que eso, pois, eu non fui un ciclista, eu era un futbolista da aldea, eu xoguei no Flavia, no Esclavitud, por aquí, en equipos aquí, eu era futbolista. Andas en bici, que eu cheguei por aquí Sí, en bici. gustaba moito o ciclismo, cando empezar a facer isto e agora pois verme rodeado pois de xente que idolatro como Ezequiel, que flipara ca etapa da Bola do Mundo, ou xente como Vidal, ou ciclistas de aquí galegos, ou Marcos, e despois outros ciclistas que me falan porque me mandan mensaxes como Flecha, que me fago amigo deles, digo, pero se eu estaba na cuneta adorándoos e ahora porque fago uns vídeos desde a miña casa, Pois moito mérito. flipando, solo me trouxe cousas boas. Moito mérito. Mira, para que teñas apuntes para historias, hoxe vai contar unha historia de ciclismo, como sempre, no noso bestiario, Martiño Suárez. Adiante, Martiño. Pois sí, ti sabes que a min eu tampouco fun ciclista. Pero ti andas tamén moito, Son xornalista por sorte ou por desgracia. E sabes que me gusta citar as miñas fontes, non? Neste caso, tamén aos mediadores das miñas fontes, porque hai un libro sobre este asunto do que vou falar que publicou hai 3 anos un xornalista belga que se chama Philippe Selaer, pero, por desgracia, só atopei en flamenco. Como pode supoñer, o meu flamenco é escaso, así que utilicei para recopilar anécdotas e reportaxes que se publicaron con motivo da publicación deste libro en xornais como La Nueva España, ¿no? Porque trata dun asturiano moi famoso, anterior a todos estes grandes campións que temos aquí, ¿no? É unha historia super curiosa e bastante incomprensible. Seguro que coñecedes a lenda de José Manuel Fuente, ¿no? Do Tarango. El Tarango. Que era un ciclista ciclotímico, un escalador formidable, cun carácter complicado, con altibaixos no seu rendemento, ¿no? Ainda así gañou 2 voltas a España, non? Gañou o Xersei da Montaña no Giro en 4 ocasións, etapas nas 3 grandes, decía Eddie Merckx, o tipo que máis me fixo sufrir sobre unha bici, non? É un tipo que morreu en 1996, non? Con 50 anos recén feitos, por un problema de riles. E aquí está o dato fundamental da historia. Fuente morreu en 1996, pero en 2003, 7 anos despois, un dos seus rivais máis acérrimos da época, Lucien Van Impe, belga, gañador do Tour no 76, pois Van Impe recibiu a chamada máis extraña da súa vida. Recibiu en realidade a súa muller, que foi a que descolgou o teléfono, e ao outro lado do aparello había un tipo que, chapurreando en varios idiomas, lle dixo que él era José Manuel Fuente, que estaba de turismo por Bélxica, que quería convidalo a cear. A muller dixo, pues, moi ben, vale, xa lle direi, o meu home cando chegue. Cando Van Impe chegou á casa, contoulle, Van Impe dixolle, pero si Fuente está morto, si hai 7 anos que morreu, non? Pero por pura curiosidade decidiu acudir á cita, non? Así que se xuntaron as 2 parellas no restaurante, non? Por un lado, Van Impe e a súa muller, entre inquietos e aterrorizados, non? E polo outro lado, presunto Tarango e a súa moza, que era belga, non? Van Impe non daba crédito. O tipo, efectivamente, parecíase moito a Fuente, embellecido, evidentemente, non? Tiña a idade que tiña que ter, máis ou menos nesa época, e además sabía toda canta anécdota había entre eles, mesmo algunhas que para Van Impe só se podían saber si realmente era Fuente, porque eran cousas que non trascenderan, non? Hai que recordar que se coñecían perfectamente das carreiras, non? Foran 2 grandísimos escaladores dos 70. O campeón belga quedou petrificado, non sabía moi ben como reaccionar, non? Polo visto, en algún momento, sí que lle dixo, pero ti non estabas morto. O presunto Tarango contestoulle, non, esos son cousas dos medios, esas noticias son falsas, non? A xuntanza, polo visto, foi extraña, moi breve, o presunto Fuente pagou a conta dos mexillóns que comeran, Van Impe quedou tan impresionado que nin sequera lle comentou en contra a ninguén ata que en 2016, cando este xornalista belga do que falaba está escribindo a súa biografía, pois se decidiu a contarlle a historia. E o Selaer, o xornalista, flipou, evidentemente, non? Van Impe mesmo tiña unha foto do encontro e unha tarxeta que lle dera o presunto Tarango, non? Coa foto, o xornalista foi a Asturias a ver a familia de Fuente, que non recoñeceu a tipo, evidentemente, non sabían quen era. Fuente leva máis de 20 anos morto. Coa tarxeta, que tiña un enderezo en Bélxica, o xornalista deu coa que daquela era moza do presunto Tarango, que lle confesou que o seu ex non era Fuente. En realidad chamábase Víctor e vivía en Benidorm.
a historia non remata aí. O xornalista, que é dos nosos, dos de comprobar as historias, foi a Benidorm, encarou o impostor, e ao principio admitiu que sí, que se chamaba Víctor, pero despois, a medida que iban falando, tomando tintos de verano, empezou a transformarse, a contarlle 1000 batallitas do Giro e do Tour cunha precisión tremenda, sen admitir nunca que estaba mentindo. Ata que o xornalista xa lle pareceu demasiado e lle dixo, escoite, eu sei perfectamente que vostede é un impostor. Ao que o tal Víctor lle contestou, míreme aos ollos, eu son o verdadeiro José Manuel Fuente. Eu pido, por favor, aos editores españoles que recuperen este libro para que o poidamos ler e entendelo, porque a historia pareceme E deixamos a dúbida aberta. O xornalista nin sequera menciona o seu apelido pois para protexer o misterio da historia, non? Terio, ti coñecías a Fuente, non a historia. Sí, coincidimos con Fuente, eu creo que foi quen fichou a Oliveira e ademais é un tipo para clase, sí, Fichoute. E é unha persoa, A ver se lle podemos pasar o micro a todos Oliveira. os que estiveron as sortes de Fuente do Tarango creo que se emocionan cando falan del porque era un tipo espectacular. Foi o que te fichou para o Clas? Pois a verdade que sí, foi nun campeonato de España de juveniles que hubiera en Asturias, por el a miralo, isto fora o meu primer ano de juvenil, o segundo ano de juvenil xa me levou para Clas, Fuentes. Estuve en un ano de juvenil ali en Clas, despois saltei a amateur, e xa foi director meu hasta... Estuvo de profesional comigo, estuve de profesional con el 2 anos máis. Sí. Depois xa veu Juan Fernández. Pero como era o Tarango? Porque creo que nas distancias curtas vos se enamoraba. Era moi boa xente, se che digo. Para min, a verdade, Fuentes foi como un pai. Sempre me dou moi bons consellos e a verdade que cando foi que me enterei da súa morte, a verdade que eu pasei mal. Tiña unha tenda de deportes en Oviedo que era Deportes Tarango, la tienda máis cara de Asturias. Esa era a publicidade que facía. Era a publicidade que facía. Alfonso, coñecías a historia de Fuente de Benidorm? No. Esa tes aí para buscar un... Cando teñas unha carreira por Benidorm, o mellor tes que chamar a... Tampouco sei flamenco, non? Non sabes. Sempre as historias no vestiario, para rematar sempre... Ven un equipo, non sei se é flamenco, pero ven un equipo belga. A Volta Team Galicia. Basso Flanders. Sí, o equipo de Iván Basso, que é belga. Da zona, non é das bicicletas Basso. Ah, pensei que era o de Iván Basso. No, de Iván Basso é o equipo Eolo Cometa. correcto. Utiliza bicicletas Basso, pero é un equipo que pon Team Basso Flanders igual da zona flamenca. A mellor aí podemos preguntar. Como dicíamos, sempre as historias do vestiario ambientámolas e pechámolas cunha dedicatoria musical. A quen lle dedicamos a canción? Quedamos en Oviedo e pinchamos o grupo asturiano máis lendario e máis fabuloso da historia, que son os Ilegales, por suposto. Non vamos a poñer unha canción das de toda a vida, senón unha de 2018, pero o espírito é o mesmo. Si no luchas, te matas. Jorge Ilegales. Grazas, Martiño. Veña.